Bourdieu e a súa teoría da acción relacional, que diría Bourdieu, e isto ao final é pura filosofía dos afectos, que todo ten que ver en como nos relacionamos, ¿sí? Por iso a forma na que nos relacionamos coas outras persoas é un posicionamento político. O ser humano é político, o ser humano é político. E a forma na que nos relacionamos é unha forma de facer política, esa política dos afectos. Por iso temos que facer filosofía dos afectos, para facer a política como é debido. Os que estamos fora desa política institucional tamén facemos política incluso desde o silencio e, por suposto, desde esas exclusións e desprezos. E incluso no teu vínculo máis estreito reproduces a estructura social. E isto explicouno moi ben Bourdieu. As 6 cousas que anotei principais das que nos falaría Bourdieu na teoría da acción relacional sería, por un lado, o que é a relación social. A relación social son relacións de forza. ¿Sí? Hai as persoas con poder e as persoas sen poder. E isto está enfrontado. Falaríanos do mundo social, os campos. Os campos serían arte, política, a educación, a economía e tamén os afectos. E cada campo ten unhas normas e a loita, sí, esa loita de poder é pola distribución dos campos e tamén por esa pertenza a eles. Falaríanos no número 3 os hábitos. O hábitos son eses esquemas que temos interiorizados como avós. Costumes, valores, a forma na que nós nos comportamos. Por iso o individual reproduce o estructural, porque esas normas son mandados sociais. Falaríanos Bourdieu do capital. Capital económico, social e o capital simbólico. Eses capitais, ese capital simbólico, sería aquel que nos val para trocar por capital tal como entendemos. O capital social tamén ten que ver con trocar. Logo tamén todo é capitalismo. Daí pasamos desa idea, desa mente capitalista, onde a ver, que isto é moi evidente, esa posición social e todo ese capital simbólico que podemos ter, trátase de conseguir que o capitalismo rode. Por iso ser contracapitalista tampouco basta con quedar en que eu non compro aquí ou aló, ou teño menos bens ou máis bens, senón que tamén parte dunha renuncia a ese capital simbólico e incluso ese capital social. Conectarme máis co humano, por ese capital social, sempre leva aí o clasismo ao fin e ao cabo. Estaría a ilusio. A ilusio, de decirse, cada campo funciona cunhas normas establecidas, que son eses mandados sociais. A ilusio é aquelo de que todas as persoas crean nisto para poder reproducir ese hábitos e teñen que crer. Quen deixa de crer na ilusio e a desobedece mudando hábitos. Eu non compro isto, eu compórtome a miña maneira, eu son eu como me dá a gana. Esa é a persoa sobre a que vai caer ese sexto punto, que sería a violencia simbólica. A violencia simbólica non é, fálase moito dela, non é algo que se exerce desde a forza, precisamente é simbólica.
son esas exclusións, ese biscoito, ese bloqueo, esa falta de recoñecemento e incluso ese desprezo. O que ti faz, que aquí encaixábame moi ben co que falaba onte, non? Desde ese galeguismo, esa idea de ti, por moito que fales galego, o teu galego non val. Non val, patiño, porque ti non nos compras a ilusión. Porque ti desobedeces o teu hábitus, sí? Non sigue o guión que nós escribimos para este campo. En onte me falaba de que lle estaban gustando moitos vídeos porque lle pasa aí algo cunha persoa que coñeceu, ou seja, que foi moi amiga. Isto podémoslo levar ao vínculo máis pequeno. E é aí que imos ver, cando esta persoa di, pois, esta sensación de éramos moi amigas, pero é que eu agora vexo que a persoa decide non estar, exerce esa violencia simbólica, esa exclusión, ese desprezo, sí? Ese facerte de menos, responde á estructura daquela. Todo isto podémoslo levar a un vínculo pequeno e ver como, efectivamente, como nos diría Bourdieu, ningún desprezo e ningunha exclusión é neutra, nin se corresponde a ti como individuo, nin corresponde ao vínculo dunha forma que poidamos desconectar da estructura social. E aquí poderíamos dicir que quen se vincula desta forma líquida é unha persoa que non é libre, é escrava, sí, desta acción relacional que está establecida. A relación social. Vámola mudar por un vínculo, ti e eu, por un vínculo pequeno. E hai unha distribución desigual. Aquí tamén hai esa loita por quen pode máis, non? E quen dá máis, quen dá menos, quen está máis dispoñible e quen está nesa situación de poder de que decide, ese sería o do poder, e hai outra persoa que está dispoñible, non? O campo relacional dun vínculo, sí, é unha competencia por bens escasos, como os coidados, a atención, esa disponibilidade, o hábitos, nun vínculo pequeno, ten que ver tamén co aprendido. Se imos ás relacións de parella, antes tiñamos moi comprado a película romántica, sí? E todo estaba establecido e a relación tiña que ser así. Hoxe, a xente cree que romper con aquilo foi liberdade, mas o que se pasou é a reproducir un novo mandado. Ese mandado líquido, ese mandado de capitalismo emocional, de máis, non mellor, senón máis, e tamén está establecido. Imos fluir, a tinderización do amor, sí? Comeza con un match e remata con un ghosting. Esta falsa liberdade responde a algo que é estructural. Os capitais nun vínculo serían, por un lado, emocional, que sería o capital real de supervivencia humana, que cubra as miñas necesidades reais, afectivas, que teño como ser humano. O social aquí tería que ver moito co prestixio. É dicir, esa persoa, aparte de, por exemplo, que estar en parella sigue sendo como unha cousa, sí, que che dá un estatus. Moito falamos da soidade, porque só estás ben e todo isto, mas a xente está sempre vinculada afectivamente, aínda que sexa dunha forma superficial, sin compromiso, sen presenza, sen coidados reais, por unha cuestión de prestixio. E moi capitalista, porque agora tamén trata de ter moito. Estamos fluindo, pero somos un delta, fluimos así case por calquera lado.
estaría tamén o capital simbólico. Non é o mesmo vincularte con fulanito que con menjanito. E isto tamén te coloca en sociedade, non? Como... E aquí xa non estamos falando de que nós isto o imos trocar por capital, mas sí que o imos trocar por ese capital falso de pertenza, de estar nun grupo ou non estar, dun recoñecemento, e isto é moi difícil de nomear, porque é moi fácil dicir que alguén se casou por interés económico. Isto é máis fácil de nomear. Mas cando o interés a veces é tamén superficial realmente, senón como eu non quero que me vexan con esta, que é unha random de pacotilla. Eu quero que me vexan con esta. Sí? Porque isto a min, sí? Capital simbólico. E aquí é moi importante, dentro do amor propio, chegar a dicir eu non vou ser o teu capital simbólico. Porque iso tamén é unha relación utilitaria. E logo económico, no vínculo tamén estaría, pero disto falouse máis, sería ese quen paga, quen non paga, sí, quen... Pero, bueno, isto témolo máis coñecido. A ilusio, aquí, nun vínculo pequeno, ten que ver con que todas as persoas compremos que isto agora vai así. Agora estou contigo, agora xa non estou, agora fagoche caso, e despois xa non cho fago, e que isto é o normal. A ilusio sería normalizar esta forma de vincularse, esa tinderización, esa cultura do like, todo eso superficial, dalo por bo. Unha vez máis, quen desobedece a ilusio queda fora, como muller divorciada que podería pertencer a isto que eu chamei mercado dos afectos, podo volo dicir. Cando desobedeces a ilusio, cando ti dis isto non pode ser porque eu son un ser humano, e mudas o teu hábitos, quedas fora. E aquí poderíase falar moito, que xa non é linguaxe neutra falar de mulleres e homes de alto valor, que xa é unha forma de capitalizar os afectos, non exactamente económicamente, pero sí que nace dunha mente capitalista, onde as persoas son bens que eu troco por prestixio, por recoñecemento falso, por pertenza, por moi superficial que sexa, un vínculo utilitario, a fin e ao cabo. E despois estaría a violencia. Unha vez máis, aquí, a violencia volve a ser esa exclusión, ese deixarte fora. Volve a ser a triangulación. Hoxe, como exemplo do biscoito, levando a máis pequeno ao que podería ser o teu grupo de amizades ou a túa parella, que isto xa casi non existe, non? Nalgúnas capas sociais. Non se nomea, non se formaliza, nin se chega a acordos, nin hai proxectos a medio e longo prazo. Triangúlante. Que saibas que hai outras persoas. E agora para triangularte voute deixar excluída a amiga que non te chama pro churrasco. Voute deixar excluída porque, mira, estou con estas persoas. E estas persoas, pois, ti verás si mudas o teu hábitos para non poñer en dúbida a nosa ilusio. A teoría da acción relacional de Bourdieu debería nos axudar a pensar se somos libres ou estamos comprando a ilusio que é estrutural, estamos nese hábitos de normalizar o que o poder di. Porque todo isto é capitalista. Porque todo isto interesa ao sistema. É individualismo. Este é un camiño para o isolamento das persoas,
por máis que podemos ver as persoas, eu fago moitas cousas soa. Eu vexo as persoas en grupos, en eventos, e parece que estamos moi conectadas, que hai moita vida social, que hai... Mais é unha ilusión. Non hai... o humano non está posto aí. Desde o vínculo máis pequeno, esas accións reproducen unha estructura social que nos quere isoladas. Porque isoladas somos máis sumisas, somos máis útiles ao sistema. A persoa isolada, e isto podémolo ver, esa ilusión de que o traballo remunerado é un capital simbólico. Traballar nisto ou nisto dache unha categoría. Canto máis responsable te amosas, máis categoría, porque ti que vas contar ti cando te xuntas nesta historia totalmente superficial? A carga de traballo, como ti te responsabilizas, todo isto, no meu campo, no que sería o traballo que se me daría ben, non? E pídese moita proactividade. É moi habitual que o pidan na oferta de traballo, é moi habitual que cho nomeen xa na primeira entrevista. Queremos persoas proactivas. E para min a persoa proactiva, eu estiven aí, é a que se escraviza con ilusión, con motivación por ser escrava. Sí? A que fai o que a compañía quere sen cuestionalo e sen molestar. Poñer o foco niso, no traballo remunerado, fainos productoras incansables. E despois estaría o facernos, ao estar isoladas, consumidoras. Porque temos que enchernos dese capital simbólico que é o físico moitas veces. Mira que bonita son, ou que fea, ou que flaca, ou como me pinto. Sí, estou sempre nova. Eu non sei cantas reels me saen no Instagram que di teño 50 e aparento 30. Pois vaite mirar. Que che pasou? Para venderche moitos produtos, porque sería ese capital simbólico que tamén te leva á pertenza e a ser... É tan superficial todo que isto é un valor. A soidade é o principal nicho de mercado da sociedade do benestar. E véndencho dicíndoche que ti non precisas de ninguén. Todo se pode pagar e todo se pode comprar. Ti non precisas dúas amigas que veñan a axudarche ca mudanza. Hai empresas que o fan. Ninguén ten por que meterse na túa casa a ver o que tes e o que non tes. Ti pódelo pagar. E nesta crenza chegas ao punto onde xa non é que o podes pagar, tes que pagalo. Tes que pagar os coidados, que podería ser que che axuden ca mudanza, que che vayan á farmacia porque te la gripe, de que che veñan pois limpar a casa porque escordaches unha man, desde o afecto. Non, pero ti isto pódelo pagar. Mas ao final tes que pagalo de necesidade, porque non tes vínculos onde haxa esa fondura para pedilo ou para que se ofrezan directamente, non? Que dixan, vale, pois non te preocupes, tes que estar a man escordada, estás un metí, non te preocupes. Eu cando vai ao supermercado xa te chamo, ti que precisas hoxe, xa cho levo. Lavoche o pelo, non te preocupes, lavoche o pelo. Podes ir á peluquería agora todo o mes, porque tes unha man escordada. Mais canta intimidade ten que haber para que eu me meta contigo no teu cuarto de baño e che lave o cabelo e te peine.
E é bonito iso. E máis, hoxe vémolo como unha invasión. Pero se ti o sintes como unha invasión é porque ti non tes a intimidade suficiente con esa persoa e non tes, perdeches a capacidade de valorar esa intimidade e de valorar os coidados como algo fermosísimo que te une ás outras persoas. E velo como algo, vai vir á miña casa fregarme a cabeza. Deixas de ver a fermosura como a fermosura para velo como, casi como un atentado á túa intimidade. E a túa intimidade, cando non é compartida, é a soidade máis cruel e miserenta